Chámome Rodrigo, aquí no Grove coñéceme como Trigo. Son carpinteiro e, aparte de hobby, teño a pasión de facer tablas de surf de madeira. O meu compañeiro chamase compañeiro socio, chamase Óscar. Aquí tamén, como todos temos mote, chamanlle Pichi. Ele é diseñador, delineante, nunha oficina. E tamén ten o seu hobby tamén é facer tablas de surf de madeira. E xuntos somos Camiño do Río. Coñecémonos pois, casi de toda a vida do barrio, porque ele vivía ao lado de onde é o taller ahora, e sobre todo fai 15 anos, máis ou menos, de vernos na playa e empezar a surfear casi xuntos. Temos un veciño que, bueno, é loco polo surf tamén, el chamámoslle o Pastor. Ten unha tabla que lle foi deixando a todos. Primeiro aprendeu outro, hasta que chegou a min. Eu aprendi con esa tabla, tragar agua e salir arrebentado. Eso foi o primer día. Despois, tardase moito en coller unha ola, tardase moito, hai que ser tozudo. Eso sí, cando colles a primeira, se acabou, aí xa estás enganchado. O que máis me mola é salir do curro, coller a tabla, chegar a lanzada, mirar aí unha ola, pa dentro, salir e tomar unha birra. Eso é o máximo. Pois sempre hai algún amigo que che está atizando. Veña, por que non faz unha de madeira? Sobre todo no bar. E un día, pois, nada, pois... vou pillar nos tableiros, vou empezar a facer unha tabla. YouTube, tutoriales, internet, a escachar. E despois, bueno, hasta lograr facer unha tabla. Despois de facer 4 ou 5, sí que coñecín máis en serio a Pichi na agua. Mostriñe como se facía, fixemos unha de cartón, e ao acabar de cartón, pois dixenlle, bueno, vamos a facer unha de madeira para ti e outra para min, para que vexas como é. E a partir de aí surgeu este proxecto. 2013, máis ou menos, empezamos. Miraba así en internet para topar cousas, costaba, e ao final era I+D. Había moi pouca xente, agora xa perdeste, agora xa hai miles e miles. Conocemos a Job de Jabalí, a Flama de Barcelona, e hai bastantes colgados por aí facendo tablas de surf de madeira, verdad que sí. A diferencia entre tabla de surf de madeira e máis as de espuma, como facemos nós, que nós facemos como se fora un barco, e vamos desde dentro para fora, vamos poñendo capas hasta crear a tabla. Na agua, o compartimento diferente, a estética xa non hai máis que falar. Hai un meme que vai unha parexa que mira para atrás cando pasa a outra. Pois eso que pasa cando ve unha tabla de madeira. Pichi é o diseñador, el fai un dibuixo 3D, todos eses matices que hai dentro dunha tabla de surf, poñémolo no plano e despois facemos as cuadernas nunha CNC e vamos montando todas as tablas. Cuadernas, alma, cantos, tapa de arriba, tapa de baixo, cajetín e válvula. Vamos a madeiras máis tropicales que pesan pouco, nós usamos contrachapado nas tapas e ayús nos cantos. Algúnas temos feitos de Paulonia, que é unha madeira xa que é perfecta, pero para traela hasta o Grove costa bastante. Cando vendemos a nosa primeira tabla, que foi unha historia moi guai, unha selección increíble. Ahora mismo, as tablas que facemos é por encargo solo. Vendemos en Asturias e Galicia, sí, onde hai máis tablas, pero sobre todo Galicia. É xente que xa sabe o que quere. A xente deixanos bastante cancha libre. E as últimas que fixemos, que son de Paulonia, fixémolas que ves a través delas. Tipos a tabla ao sol e ves a través dela. Se facemos unha tabla ten que ser de... hostia, que cojones fan estes tíos? Hai que darlle un toque de calidad, de cariño e de diferencia. Hai tablas que están no salón. Eu prefiro que están no mar, pero cada estas tablas son para sempre. Non se abollan, non amarillean. Cada ano que pasa son máis bonitas. Ti limpas a tabla, está como o primer día. Para sempre, si a coidas, claro. Intentamos reutilizar os tacos das puntas das tablas, todo reciclado, os remos son de parqué reciclado de unha casa. Intentamos reutilizar todo o que haiga por ali, tacos pequenos. E facer o menos impacto posible. Encárganos mogollón de trofeos, muebles raros, expositores para un sable que nos encargaron unha vez, me comieron fai cuero, rollos que sean sobre todo diferentes, os remos dos padres tamén, locuras de... hai que facelo faise, hai que facer unha CNC faise para facer os remos, para facer a máquina, para facer as tablas, todo que sea algo que nos
Que me van a dar neuronas? Ten que ser algo potente, con resinas, con madeira, con eso mola nos mogollón. Todo é super artesano, e mola sentir o que faz, sobre todo eso. Facendo proxectos diferentes, non o de sempre, pois, ao final sempre estás como podo facelo, como podo ir por este lado, ou como podo melloralo, ou como podo darlle unha volta para que quede ben. Eso excítame de poñerme de facer cousas dese tipo. Estamos xuntos, facemos cousas de la hostia. O futuro non se sabe. Está aí como nunha nube. Animo a chavalada ahora mismo, saber facer cousas coas mans é o futuro.